Presidente. Muy bien, espero que sea una empresa tecnológica. Sí, señor. Encantado, igualmente. Bueno, moi bons días a todos. Teño que agradecer hoxe a presencia do presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo. O proxecto de vanguardia forma parte do noso plan estratégico. É un proxecto onde estamos a investir máis de 20 millóns de euros. Desde o punto de vista da I+D, desde o punto de vista da fábrica e desde o punto de vista das necesidades dos clientes,